Pois chegou o momento de Nusca Chousa, a nosa queridísima colaboradora que nos abre de par en par as portas á sabedoría, ao coñecemento dese mundo vexetal que está agora mesmo pletórico, porque estamos no mes de maio e se non vemos agora os campos como están cando imos velos. Como estás, Nusca? Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois deberíamos de estar de verdade en pleno apogeo no mes de maio, pero xa ves que tempo está, sí. Sigue chovendo. Xa o dicía, como era o refrán, Iago, recordas? Se o 14 de maio chove, se chove na ascensión, sí. 40 días de chuvia son. xa, foron moitas horas, Sí. funo perdendo polo camiño. É máis cando en marzo maiea, en maio marsea. Tamén, sí. Bueno, non é ciencia exacta, pero o refraneiro Sí, ten saben. moito de sabedoría popular. Bueno, temos aí que tanta consulta pendente, Nusca, que se che parece, entramos no detalle. Vamos alá. Antes de nada, quero comentarvos unha cousiña que non lle dixen tampouco a Antón, hoxe que está aquí nosa compañera Sara tamén con nós, e para ti, Nusca, unha exclusiva que vai cambiar Galicia inteira. Bueno, En realidade non, pero para darlle un pouco de Que emoción. Eu tiña unha meta antes de pasou? rematar esta temporada radiofónica aquí con Nusca, que ainda yo comentei outro día. E que saibades que esta semana cumprímolo. Nesta temporada da tarde 2025-2026 xa chegamos ás 200 consultas de Nusca. E xa superamos, Que maravilla. E seguro que perdemos a conta polo camiño e xa Seguro. subimos. 200 consultas. Máis de Que 200, barbaridade. sí. Mi madre. Pois veña. Parecen poucas, pero cuidado. Pero Son cuidado, montón. moito traballo aí, Sí, señor, sí, señor. Moito traballo, moito. Imos aló, Veña, pois. Comezamos por unha de Carmen Castro dende Pollo, en Pontevedra, que nos di que ten a mandarineira coas flores marchitas e as follas con manchas negras. E tamén teñen mosca branca, cree que lle pode botar, Nusca. E tamén quere saber se lle pode botar cando teñen a flor. Mira, eu neste caso agradezo moitísimo as fotos que mandou, porque ademais son perfectas, non? Mándame de follas especificamente, mándame das flores e máis mándame do árbol completo, non? E a foto do árbol completo é a que me dá máis pistas. Porque mira, o árbol vese super denso, frondosísimo, pero veso demasiado achegado como a un seto que se supón que é como bastante alto, e ainda encima está debaixo dun enorme níspero. Entonces, o primeiro que precisa é ventilación. O sea, hai que podar o níspero un pouquiño, polo menos as ramas que están como inclinadas encima do mandarino. E despois o mismo mandarino hai que podar as ramas porque é que se ve que están hasta o chan. E pola parte de abaixo tamén necesita aireación. Entón, teñe que cortar un pouquiño as ramas do chan. Bueno, agora mismo non, porque os naranxos a poda máis fuerte dáselle en pleno calor, o sea, en julio ou en agosto. Entonces que espere un pouquiño e despois que o pode. É que lle bote humus de lombriz, xa que beso tamén nas follas carencias nutricionales e sobre todo de magnesio, que fai como un dibujo moi característico das nerviaduras e con cachiños como cloróticos entre os nervios, non? Entonces, se lle bota humus de lombriz, eu penso que xa vai a estar ben, porque ademais o árbol vese perfectamente. E os bichiños que ela ve son efectivamente mosca blanca e cochinilla. Cochinilla algodonosa, e ten as dúas xuntas, e posiblemente teña tamén algo de pulgón, pero tanto unhas como outras vainas a tratar con xabón potásico. Pero ollo, o xabón potásico actúa por contacto, o sea, tens que dar co líquido encima do lombo aos bichos. O sea que hai que insistir detrás das follas, pola parte de abaixo, o sea, no en vez, na parte de atrás das follas, que é onde se suelen esconder estes bicharracos, non? Bueno, veso tamén algunhas fotos que hai algunhas flores que están malogradas, non? Entonces esas non teñen remedio. Pero pudo ser perfectamente pola falta de fósforo e potasio. Entón, pois ao mellor restablecendo esas carencias, que se lle queda ben, o sea, sanear, airear, fertilizar e botarlle o xabón. E depois preguntaba se podía sulfatar agora cas flores, non? Dixo. Sí. Non debería facelo con ningún produto e en ningunha planta, pero menos nos frutales, porque os frutales botan as flores
E se botamos algún produto podemos dañar tanto os insectos polinizadores nese momento que están polinizando as flores, entón sería un desastre para a colleita da fruta, ou tamén poderíamos nós dañar o polen mismo das flores se están en ese momento abertas e lle botamos algún produto que vai a dañar o polen. Entonces, cos frutales en flor totalmente non se lle debería de botar nada, e sobre todo aos frutales. Por qué? Porque os frutales botan flores só unha vez no ano. Non é o mismo, por exemplo, un tomate que aínda que lle dañes as flores desa temporada botándolle o que necesite, non sei, cobre ou azufre ou así, o tomate ten a capacidade de volver a botar flores para a semana. Pero no caso dos frutales hai que ter máis cuidado. Cando están abrindo as floriñas non se lle bota nada. É listo. É listo. Pois veña, agora que a nosa querida seguidora poña mans á obra, todo o que comentaches, sanear, airear, fertilizar, e cal era outro que me olvidei? É xabón potásico. É xabón potásico. Nunca falla. Pois imos con outra consulta. Sí, en esta ocasión unha en forma de audio, imos escoitala. Boas tardes a todos, son Nieves e chamo desde Vigo. A miña pregunta é a seguinte: pódese facer purín con hiedras para fertilizar y echarle a las plagas en el campo? Pois non vexo moi ben a relación. A ver, a hedra dentro dos seus componentes ten saponinas, o sea, ben da palabra xabón, é parecido ao xabón, é como unha especie de detergente. E podería ter o sea, podería valer algo contra o pulgón, non? Pola acción do sabón que ten. Pero é que as hedras tamén teñen compostos que poden queimar as follas das plantas ou bloquear a respiración das follas, sabes? Entón, non sei, non o aconsello. E para fungos, eu nunca os coitín, nin entendo tampouco cal sería a base para pensar en eso, porque polos compostos que ten a hedra non vexo que teña algún poder antifúngico. Nunca os coitín, de verdad. Ao mellor teño que investigar un pouquiño máis. E ademais, mira, eu xa teño comprobado que as hedras fermentan fatal, o sea, malísimo, non? Porque cando eu empecín a facer o sabón de hedras fai chucuxiantos anos, fai máis de 20 anos, a miña idea era ser o máis ecológica posible. Entonces había dúas formas, ou fervendo as follas ou poñéndoas a fermentar. Máis ecológico era poñelas a fermentar. Pero acababa cheirando máis mal o xabón para chegar á finalidade de fermentación, non? Entón, pola miña experiencia fermentando hedras, non yo aconsello facer un fermento para despois fertilizar na horta, non lle vexo solución. Eu penso que temos outros preparados máis acertados, máis valorados, que son, por exemplo, a cola de cabalo, a consuelda rusa, ortijas ou simplemente erva de céspes fermentado, que vai a aportar igual nitrógeno e outros nutrientes que poidan ter as plantas que fermentes. Pero bueno, si ela quere probar, eu vou a aconsellar que despois de facer o fermento que por favor que o dilúa bastante, polo menos a unha parte de fermento por 10 ou 20 de agua, e que vai a pouquiño a pouco porque podería queimar as plantas. Eu non lle aconsello, hai outras cousiñas. Pois está aí a recomendación de Nuska para esta amiga do programa, e imos ver que outras dúbidas teñen os ointes esta tarde. Sí, imos darlle saída a esta que levaba aquí unhas semaniñas tamén, porque pobre persoa estaba aquí agardando e dixen, pois veña, imos lle dar saída o canto antes posible. É unha pregunta desa racimo, que lle gusta moito a xente, así que abre ben os oídos, Nuska? Aí vai. A ver. Resulta que a miña horta está no concello de Portas, nunha zona con bastante humidade. Antes era un herbal e dende a pandemia fixen drenaxes para sacar a humidade, pero non chegou a funcionar de todo. Este ano, seguindo os consellos de Nuska, fixen bancais elevados de bloques de cemento, pero sigo cun problema moi grande. Todo o que planto é comido debaixo da terra. Desaparecen raíces e parte do talo. Poucas plantas saen adiante e as que o fan, fanos en forza e con mala pinta. Teño moitas galerías polo medio do que planto, do tamaño dun dedo de gordo. O culpable é o grilotoupo. O grilotoupo. Ese vechiño do que falamos. Alacrán. Ese. Alacrán ceboleiro. Xa que o remexer a terra aparecen estes animaliños, pero están moi fondos e polo día moi difícil atopalos.
Primeira pregunta. Algún consello ou solución? Ata agora procuro non utilizar químicos, pero chegados a este punto, dan ganas de sulfatar todo canto haxa. Esa é a primeira, esa é a primeira consulta. Bueno, a primeira creo que foi do drenaje que fixo os bancales e eu espero que lle funcionara, senón teñe que dar un bloque máis de alto, porque vi na foto que mandou que só puso 2 bloques, un terceiro bloque soluciona máis o drenaje. En canto ao grillo topo, que tamén é conocido como o alacrán, aquí chamamos o alacrán ceboleiro, ademais. Ceboleiro porque come cebolas, pero come de todo, o sea, come de todo. Que pasa? Que vive baixo terra e jánanos no seu territorio, claro, porque soja na casa. Eu, vexo que ten un grandísimo problema porque ten moitísimos, ademais, que foi capaz de collelos porque incluso mandou un pequeno vídeo enseñándonos como é. É un bicho que é parecido como unha cucaracha, é bastante grande, pero as 2 patas de adiante tenas en forma de garras excavadoras, igualitas que as da toupeira. Igualitas, hasta son carnosas. Entón fai galerías, é verdad, do gordo dun dedo ou dunha moneda de, non sei, de 20 céntimos ou así, ou dun euro, non? Pero que estea tranquilo. A ver, afortunadamente temos unha solución para el. Vai a ser botar nemátodos. Hai unha especie de nemátodos, dicen que os nemátodos son un control biológico e son unha especie como de gusanitos microscopios que dependendo para que sean, pois temos ou uns ou outros, porque hai miles de millóns de especies de nemátodos en toda a superficie terrestre. Superficie é máis na agua tamén, viven nos lagos, nos mares e todo, Entonces, hai nemátodos que son endopatógenos específicos para o control biológico contra o grillo topo. Entonces vai a poder atopalo en agrarias, pero en especializadas, ou que sepan do problema, porque senón en calquera sitio non o vai a atopar. Ou a través de internet seguro que o encontra tamén con facilidade, non? Hai que aplicalo no chan, o sea, o que fan é parasitar os alacráns, e entonces forman unha infección e morren debaixo da terra, non nos vas a ver máis, non? Pero para aplicalo, escoita, claves, que non é tirar así o polvillo por encima da terra e listo. O sea, hai que regar antes e despois de botalo, porque é un polvo que está desecado e hai no que humefactar. Non sei se o haberá líquido, que tamén estou falando moito, que ao mellor tamén o hai. Pero móvense a través da humedad, non en terrenos secos. Despois necesitan entre 15 e 25 grados ou así para ter unha boa mobilidade e reproducirse ben. Estou falando dos nemátodos, do control biológico para o grillo topo. Entonces, estamos na temporada boa para empezar a tratalos, o sea, maio, junio, julio e agosto son os meses mellores para facelo. Se o chan está moi compactado, non vale de moito botarlle o produto porque non vai a penetrar moi ben. Entón, si pode fresar, aínda que sea superficialmente, ou rastrillar con un rastrillo para que penetre mellor, genial. O sea, sería rastrillar, humedecer e despois botarlle, pois eso, os nemátodos para que eles mesmos se encarguen do problema. E despois é importante manter a humedad do sitio que tratastes durante 15 días. Non lle vai a afectar a ningún outro bicho da terra. Non vai a ser un asesinato masivo de todos os bichos. Non é unha bomba nuclear contra todos. No. Ademais, porque é un nemátodo específico, solo é específico, sendo patógeno específico para o control deste bicho en particular. E tamén, paciencia, que non é instantáneo, a ver, é progresivo, que ademais despois vaise como reproducindo no chan. Vai ser reproducindo, pero non chega, o sea, chega a un punto finito e porque cando non ten nada máis que comer do que alimentarse, o sea, cando acabou de matar a todos os grillotopos da terra, el mismo vai desaparecendo pouco a pouco porque se acaba o seu alimento principal. E hasta incluso lle recomendaría facer unha segunda aplicación, non sei, en 20 días ou en un mes ou así, que divida o produto que compre en 2 tandas e que o bote en 2 tandadas. Pois vai ir genial. Sobre todo moita paciencia, polo que vexo semana a semana. Estas cousiñas da horta hai que ir con moita calma e experimentando tamén moitas veces, non? Diferentes remedios. Sí, é verdad, sí.
Dicir desta ou deste ointe que, como ben comentaba antes, Nuska mandounos un vídeo demais para poder acotar mellor esa resposta, tamén un montón de fotos e, ademais, que isto é importante que o digamos, Antón, tamén nos manda un postdata e dinos: moitas grazas por esta sección, está moi interesante, e aproveito para dicir que é unha pena que non haxa un apartado de Nuska tipo podcast para escoitar do tirón mentres estamos na horta a traballar, que haxa que andar no programa buscando. E temos que dicir, ollo, entoar o mea culpa, que é certo que nos esquecemos moitas veces, pero a sección de Nuska sempre se quita, está en entrades en agalegaudio.gal e poñedes na lupiña, no buscador, na horta, que é como se chama o espazo de Nuska, na horta tal cal, e xa vos aparece a sección de Nuska quitada de todos os xoves. E aí tedes eses 20-25 minutiños xa para escoitar do tirón, como dicía esta ointe, mentres facedes o que queirades. Nos queremos que escoitedes todo o programa, pero se andades mal de tempo, colledes o podcast ou colledes esta sección concreta de Nuska. Pero é certo que ás veces esquecémonos de dicilo, na galegaudio.gal está tanto o programa da tarde con seños destacados dos contidos variados que facemos, e tamén tedes ese específico de na horta de Nuska. Aí tedes todo. Ir a lupiña, Pois dicías, así de doado. Ou poñedes directamente en Google a Galega Audio, espazo, na horta. Aí vai. Xa está. Ersi Que tamén. doado. Sí. Joder, pois que fácil. Vou tomar nota, vou a dicir eu aos meus seguidores nas miñas redes. Repítelle, repítelle para que lle diga Nuska Como é era. o conto? Para tomar eu nota. Pois entrades en agalegaudio.gal, buscades na lupiña na horta, ou tamén hai unha sección específica na nosa web que se chama Os Nosos Podcast, e aí podedes atopalo se vos é máis doado. Temos unha última En Google consulta. dis, non? Sí, O sea, en Google ou no buscador que teñades Firefox, Vale. Google Chrome, poñedes aí Vale, na horta agalegaudio.gal, ou simplemente poñedes agalegaudio.gal e entrades dentro e aí xa pescudades iso no apartado dos nosos podcast, que está máis ou menos na metade, baixades un pouquiño, ou na lupiña que tedes arriba, que xa vos facilita. Aí podes poñer a tarde Antón Rebollido, e xa vos vai aparecendo contido variado. Aí tedes horas e horas de contido en audio para estar entretidos. E se vos perdestes algo, xa sabedes que vos perdestes a entrevista de hoxe de virtudes, pois aí a tedes. Que nos gustou tanto a conversa con Nuska, volvemos a... Que dixo dos nematópodos? Imos recuperalo. Pois veña, xa está aclaradísimo e xa non hai dúbidas. Temos que ir rematando. Vamos con outra. Imos coa última consulta, Iago. Veña, esta é de Patricia de Crecente, que nos di: estou comezando coa miña composteira e dixeronme que non se lle deben botar ramas nin cítricos como a laranxa e o limón. Isto é así, Nuska? No, que va, para nada. Mira, nunha composteira pode ir calquera desfeito vegetal que non estea enfermo, previo. Quero dicir, non podes botar unhas naranxas que estaban xa infectadas, por exemplo, no árbol. Non lle fai absolutamente nada. O das ramas é beneficioso. O seu son das que dixo, a composteira ten que levar capa de carbono, capa de nitrógeno e capa de ramas. Carbono e nitrógeno serían cousas secas, cousas verdes e ramas, no orden que queirades, pero pensade sempre en capas. As ramas son fundamentales nunha composteira, para min, para a miña maneira de entendelo e de velo, sin necesidade de ter que comprar medidores de pH, medidores de termómetros para a temperatura, remexedoiros de nos que... A composteira faise aplicando capas, e as ramas o que van a aportar á composteira é como oxígeno, e evitan que se apelmase cando pos sin querer unha capa moi grande de algo verde, por exemplo, de erva que acabas de cortar. É verdad que cando o compost xa está feito, as ramas ao mellor aínda están sin descompoñer, pero que iso non é un problema. Ti quitas esas ramas e volvelas a botar á composteira, que volven a facer outra vez o mismo traballo que estaban facendo hasta agora. E o que lle dixeron, creo, o que lle dixeron sobre os cítricos é máis ben pa unha vermicomposteira, pero eu tamén o comprobín nas miñas vermicomposteiras e díxovos por experiencia propia que puxenlle un montón de tonas de de naranxa e de limón nunha esquina, e as miñocas estaban todas ali naquela esquina. Que che parece? Eso É que ben cheiraban as miñocas, Quero dicir que non lle desagradan tanto como a xente di, que son ácidas e tal, pero que ao irse descompoñendo a acidez pérdena e acaban formando parte do compost todo. Eu botollas tranquilamente, o sea que llas bote con toda a seguridade e tranquilidade.
Pois ata aquí, Nusca, pasou o tempo, e de que maneira. Pásame voando sempre. É que nos pasa o tempo a unha velocidade endemoniada. A ver se a semana que ven, pois podemos ter un poquinho máis de tempo para ir dando saída a todas esas consultas que nos foron chegando, aquelas que temos aínda un poquinho máis retrasadas. Paciencia a todos, paciencia. Sí, por favor. Nusca volverá o vindeiro xoves aquí á tarde. Por lo tanto, moitísimas grazas e que teñas feliz semana, Nusca. Veña, feliz semana tamén para vos. Moi bo finde.